Ai, carallo. Tiña o micro silenciado, estaba falando como un retrasado eu solo. Ese botón tá petado, tá. Ese é o botón máis petado que hai. Imagínate a combinación dun botón petado con min, es como a marihuana. Decía que xa por fin sabía como era o conto do como de ir para ali, non sabes? Tiña que falar primeiro con Medichama e despois con Lome. Mira unha cousa. Pois hai algo. Con todo este logros. Carallo, tamén os hai de reclutar. Uf, reclutar é un cagada. Estou-me dando cuenta de que me saltei dous, porque pon aquí completa o camiño de roca e o camiño de neve cando eres fugitivo. Eu xa pasei dese directamente. Ti crees? Crees? Non sei eu, a ver, mira que o Gloom nivel 21, clorofila. Non sei eu. Temos que ver, temos que ver. Pasa que antes de ir ali sería mirar. A ver, podíamos ter aí un orden como é debido, non? A ver. Eu creo que sí, desbloquea esa cueva solar xa. Pasa que se mal non me equivoco non é moi boa idea levar a este. Aí creo que había. A ver, deixame mirar un momento. Sí, sí, esa é verdad. Echaría por riba da. Sí. Probablemente. Aquí non sería moi boa idea levar a este.
podemos levar. Como vou levar isto? Levamos maroña. No, maroñas no. Flipalux. Luce. Maroña vai levar no medio das cachas cuns cusic. Ai, que levei o bufeu. Como a cague. Ah, tamén ven o outro. É igual, tá aí de... como se dice... para aguantar as hostes. Os! Liou 410. Ciencia. Bueno. Por eso hai que comer as gomis para que non saltan as trampas, pero non teño... Supónse que tamén cable link tamén non hai. Sí, sí, é a piedra solar, pero está por aí esparcido. Como? Dos veces seguidas. Era tocar non ter de arbalero, pero... Is. Por una versión gótica. Vale, espera. Joder. Ay. Ah, bueno. Aquí non existe esa palabra. Te da. Joder. Están as mazmorras vacías. Os. Falou.
Si dispares, bueno. Dios mío. Uy. Oh. Sorpresa ahí. Okay. Algo ahí. Joder, no nada. Nada, absolutamente. Puede usarse uno bien porque... Buah. Okay. Dios. Vaya mierda de mazmorra. Me generó como el culo. Con esa música chunga, bueno, si quieres, wey. Mellor spawnea algo por aquí como debido. Unha borrallada toda que está salindo. Como espera, o que ó? Ya todas las salas. Utilé. Tú que me el sol. Seguro. Ahí arriba no. Seguro. Vaya irada. Me tralleo ahí. Vai dash. Oh, anai. Joder. Mierda, Motherfucker. Oh, dava más cartas, dava merda. Assim. Calvin. Tío. Nin dormir lle deixa o lunatón. O lunatoni. Ai, as gafas. Creo que teño unhas, mal non me equivoco. Pero... Ah, mas creo que caen aquí. Hai que mirar, hombre.
Uy, coge la tri. Casi 800. Son pedras normales, ¿no? Hay que cambiar el líder. Caralho, não fiz nada. Eu tampouco. Que mierda, não sabe nada. Bueno. Arte. Aí não é nada. Ai, mano. Estamos chuvos. Ai, me faltan. Nada, nada, hay que evolucionarlo. Por lo menos salvó su... Salvó su... Mm. Sí, pero as chaves tamén se ganan aí. As chaves hai non sei, ama non é só o que me interesa a chave, interesaba máis... Interesaba máis levar e... Interesaba máis conseguir unha pedra solar, ó. Pedra solar é máis. Volvíme a olvidar de guardar o buceo. Maldito Deus.
Boa trampa. Tazo Kaki. Uy. Tío, qué pesado. Puta persecución. Correcto. Que fas, animal? Nada, están pirados da cabeza. Que maneira de tocar os huevos. Matou o companheiro, assassino do caralho. A ver, o equipo mal non está. Pois como son. Con estas maracadas non se pode. É o líder secundario e o outro leve de último non por nada. Non aguanta. Ten pouca vida de momento. Esta merda. Cojas fe. Levades fe. Non sei si. Bombo para subir tripa un pouco. Oh no! Por favor. Mostralle o que vale un peine. Vamos co violador. Os fallos levan a unha ruína. Árbol.
E agora que? Unha chave. Ei, non lle deas chance que ataquen eles. Algún atacar primeiro. Tipo, el tripallo. Non. Coins. Sucios coins. Joder, sempre miseando a segunda. Primeiro o segundo golpe, miss. Ai, tipo luz. Con Dios, pero que dá moita experiencia de vir, 800. Será isso. Espera. Vaya porquería. Joder con estas merdas, macho. Non hai maneira, non sale.
A ver, aquí xa volví a cambiar a música por enésima vez. Aquí algo salirá, non? Veña, tira aí. Ver canta experiencia. Ah, 190, tanto. Oito, vai acá. Metralladora. Oh! Chavales, me pisete por segunda vez, que xa chego eu. A ver, aquí ten que ver algo. Oh, que money. Nada. Ai, xa empezamos ca gilipollez de non enterarse por donde... Cando aquí pode 4. Non sei por qué perdense. O cuarto sempre se perde algunha vez. A gran maioría das veces. Aí, extinguiu aí. Podremia. Sería gracioso, Uy, que susto. Para dar aí hincada. Tuve que dar para atrás que non estaba seguro se estaba mirando para Flipalus. Igual lle calababa un absorber e vai tomar polo cu. Fuga esfera. Ah, ese está ben. Uh! Ataca con todo. Bueno. Todo sea por lo ben común. Ah, bueno, non pasou nada. Hombre, discurriu.
Tormento. Ay, Dios mío, qué porcalladas, Bueno. Uy, que creo que ya cagué. Creo que hasta 33, nada, Ranger. A 33. A 33 veñen os golpes furia. Mal non me equivoco. Nada, macho. Nada. Rastro de piedra solar. Qué asco. Me toca a caralla que teño que volver outra vez. Sí, oh. Espera. Saque un cabo solar. A ver se hai algo moi sencillo por aí. Que pasou? Ao borracho. Linda, borracho. Tío, sí. Ten pluma. Ten pluma ao carallo. Ei, deixa Rodolfo. Rodolfo fai falta. É un gran líder. No, é porque é o meu favorito. Gustaríame tamén levalo algunha vez, xa. Subilo aí un pouquiño e levalo. Esta merda de misións non pasan do bosque alboroto. Tremenda cagada de burra.
Aí está o que buscaba antes, o pañuelo. Sí, xusto o que acabo de facer, mira. Que outra cousa? As manzanitas. Ai, pera. Ah, non. Non! Non! Ah, bueno. Así se fai, hombre, así se fai. Onde este era o que facía falta. Unha chave, vale, ese. Ese puño estaría ben, como dixera o que era. Vai, Tom, dun picotazo. Teño que lle mandar uns hierros e o carallo. Que carallo? Paxaro de merda. Me perdí las gafas. Hai unha fugasfera. Ahora, se teño un pouco de suerte, encontro a piedra solar, xa utilizo a merda esa e ata listo.
Hay que ser pelotudo, hombre. Vuelve insaciable. Cambio de mapa. Que hay que tener cuidado con los tanks. ¿Qué diablos? ¿Qué diablos? Joder. Oh, man. ¡Oh! ¡No! ¡Qué hijos de la gran puta! Antes no tiñan e agora sí. Ah. 900 mega. Ai, xa perdín. Rayos gel, bué. Era bué. Rayos solar. Viva los rayos. El 23, eso tamén. Por favor, eu solo querría miña pedra solar. Miña pedra solar. Que pañuelo de transporte que non teño? Non teño nada. Non teño nada, se non xa miraba co pañuelo. Ah, carallo, xa pensei que me iba a atravesar a través da parede. Aí vas.
No! No! Ah, acabouse. Vamos tocar logo. A ver se desde listo agora. A ver se desde listos agora. A un día. Hai que intentar subir o maior número de pisos posible para que por aí aparezca o puto... No, as esferas sobran, ó. As esferas da virgen. Ai, merda, tes razón. Tiña que haber collido... Tiña que haber collido a Flipo Luxo. Ah, que mala hostia, xa me metí pa diante. Eu solo quero unha piedra solar. Ai, Dios mío. No me jodas, é unha piedra lunar. Pero xa non tiña nada. Ai, bueno, tiña unha, pero creo que conseguín agora.
A un día eso volvo agora, na siguiente volvo, hasta que encontre piedra nada. Na siguiente volvo... Non, mejor... Ah. Vale, a partir do 15... Aí está o dichoso cable link, cojones. Igual, a pesar de que conseguí as gafas, o lazo faja é a hostia, porque mira, ainda levo 33 de tripa. No outro xa iba con no nivel 10 xa iba sin... Hai maneira. Hai outro cable link aí. Será por cable links. A 4 manos. Olha o não fa... Ah, à direita.
Ahora sí, Super Power. Super Power. Tío, merda. Sin haber guardado. Un novo para o equipo. Así levo un novo para o equipo e vou guardar as cosas. Valme para o logo porque o verde un... Xa non hai nada que coller, Espera. Teño de verte aquí o que había. Buceo no 10, cascada no 15 e surf no 20. E creo que teño todo, non? Oi, o escobar. Outro escobar. Joder, xa empezamos ca leria. Así que intenta soportar mi hedor, isto? Non me confundas con unha bellota, por favor. Vámonos de aquí, chavales. Modo sexo activado. Ya non dá asco por aí. Babeando como un coche. Ven aquí, pescarolo. A ver, espera. Espera, deixa-me mirar aquí.
ver. Playa. Playa Cubito. 9500. Vale, con que se una un xa me chega, así que vou levar a maraña. Ter sitio para que se una un. Bueno, será aquí, non me acordo cal era. Mar tormentoso non había espía. Espías. Creo que había, pero non me. Hola madriña, andas vendo por aquí as miñas tonterías. Bueno, as nosas. Que coño acaba de pasar? Ai. Bah, só perdí unha mazán. Ai, Dios mío. Máis veces dis. Psíquico.
Ou un Horsey para qué? Non me serviría de nada. Prefiero mil veces un Spear. Encontro moito máis útil, a verdad, a Spear. Ou un Shelder, dame igual. Calquera deles dous. Calquera deles dous está de puta madre. Ui, un elixir máis. Ah, no, que sea tipo... Spear, Spear. Non Spear. David, molería. Un que se chamara Spear aí, lanza ao peito. A foca, a foca, a foquita. Fiel se leo Walrein. Shelder ou... Ah, no, ese é Clamper. Ese é Clamper. Facelo junte e la máis Gorevis. Pero no, non é ese. Uf. Piel, poquita. O hielo, agua. Ou Shelder. Para ver. Son os dous útiles á súa maneira. Se podo conseguir os dous. Para ter conseguir o que os teño que conseguir. Bien. Vamos ao 10. Ah, é unha Norit tamén. A Norit tamén non me molestaría nada. Oh. A verdade é que non están dando moito. A 240. Ué. Doble fallada. Non se quixo unir. Non se quixo unir outra vez.
Da igual, quizás o mellor debería concentrarme na misión e despois unha fuga esfera ilo buscar. Fora da cámara, porque total non sería parte da misión. Estaron atrás. Pola sombra como champ. Quitar demolición, quizás. E a entreben... Que faz? Que fai o animal este? Dezasete. Joder. É un peligro, o peor é que é un peligro, porque... bueno, mira porque dixéchelo de... Ui, por non devo poder aprendelo, Non me deixo usalo. O tío Spiel non se quere unir, Paralle un Grimmer. Que deixa o impresionante que son os meus... Aí está. No, no, non me jodas. Non me fastidies, aí vai tomar por lo cu. Ai, vou a poñer número, pero... Espera, vamos a poñer... Debut. Aí vai morrer, mira. Ai non, parou.
Ojito, Se marca paquete. Un Pokémon queda estasiado. A ver se aguanta ese boot. De tripa o bastante ben ainda. Mira como camiña. Ai, Dios mío. As rodadas. Pero a gris que era, pois tipo normal. Tipo roca. Isto sí que pode ser arriesgado, Non. Bueno, teño unha valla naranja aínda, pero... Oh! Siento, pero vaya naranja por no comer por si acaso. É que o mal é iso, que de momento teño que lle aumentar os puntos de vida. A máis un pouco a defensa. Porque de ataque de puta madre, pero... Se levaron revivir, espero. Medio catalán. É que a mí o que me dá medo é fallar. Uf.
Estou con peligro. O fallo do destino. O fallo do destino, me cago en Dios. A joderme os niveles completamente. Eu non sei por que falla tanto. Se é polo nivel, ao mellor falla por culpa do nivel. Non sei, canto menos nivel, máis evasión teñen, eu que sei. Outra lógica non lle vexo. Faja. Pero, oiches, non te quero quitar a ilusión, pero creo que vai ser mellor que te olvides de que lle vai a tirar unha patada baja indo con vello son de líder, Ou é que ou intentar reclutalo por primeira vez ou non arriesgarme a matalo xa directamente. Non me podo arriesgar a intentar reclutalo xa así de primeiras. No, como vou reclutar se vou con equipo cheo? Olvido o que dixo. A reclutar. Fundilo e a garaxe. Armado do periscopio. Que é peligroso, Peligroso, pero... Logo vou tomar polo cu. Así era como hai que facer. Así é como hai que facer, non fallar, Mira, hasta vou relentín para non... Armado sí que hai que andar con ollo, ese tipo bicho... Un ataque físico inmenso... Na, Se non ten ciclón... Non me debería poder matar. Vale. Llamada esfera. Este tamén é peligroso, que ten a habilidade esta de mierda. A habilidade iluminación, creo que fai aparecer Pokémon por todos os lados. Ou algo así me sonaba. E cando me viña un Starmie, pegarlle e que viñeran un montón de bichería aí. Cada vez que lle pegaba, pum. O mío para levear está ben. Peligro, Vale. A ver, tamén moi listo non fun, porque debín acordar de que os tipos venenosos non se lles debería tirar a lixeira eso. Habría que se asegurar da habilidade que levan.
Uy. ¡No! Mofa de mierda esa. A ver, se caer en un nido de monstruos podría salir ben ou podría salir mal. É según o bichería que salir ao redor. Se me salen tipo agua na máis así non habría problema. Agora se me salen screamers así, aí xa plantearíame utilizar a fuga ou a fuga esfera, non, o teletransporte creo que era. Sí, a telesfera, sí. Non teño un sitio, así que esa gomi vai quedar aí. Nah, esa prefiero guardala para cando vai a un sitio donde sepa que haxa Kecleons. E roubar todo. Deixalos en calzoncillos. Inspector da Hacienda. Dios mío bendito. Ay. Non sei de onde saquei a semilla sueño ese, pero levaba Moroña Santos equipada e quitei. Bien, bien, bien. Un máis para o equipo, un legendario menos. Bueno, un legendario menos entre comillas, porque hai que reclutalo tamén.
Pero bueno, xa é un avance. Vale. Catro tiros. Espera, oi. Ai no, agora están todos petados. No, pero agora... Sí, vale, para aquí. Aproveitarei despois para subir así algún que quero. De feito teño apuntados cales quero, o sea, porque son así bichos que supongamos máis que xa utilicei na DS e aí para as aventuras como de as bandas. Pero xa che spoileo. Parasect, Golduck, Kelder, Ninjask, Zangos, Armaldo, Walrein, Veloson. Pasa que neste caso, de entre todos, a quen podía priorizar era a Veloson porque o podía xa pillar ao principio. Non é como, por exemplo, Parasect, que necesitaba pasar e destruir a Rayquaza e comprar e... como lle chamaba? Ten un nombre de seta, o sea, fácil. Non debe estar aquí, pero ten nombre de seta. Bueno, logo, meu home.